Convicción, compromiso e rigor na defensa das nosas condicións de traballo. O día 23 vota Ciga Saúde, porque tiene la forza, tiene esa forza da Ciga e a forza da sanidade pública. En Ciga Saúde o Salnés loitamos por unha área sanitaria propia, defendendo a todas e todos os traballadores por igual, na defensa da sanidade pública. Loitamos contra a precariedade laboral na defensa dunha sanidade pública sen privatizacións nin externalizacións. Pedimos a vosa confianza para a Ciga Saúde porque é o máis útil para defender os intereses das traballadoras da área sanitaria de Pontevedra. E, ademais, somos a garantía na defensa da sanidade pública. Pola apertura de todas as plantas e todos os servizos do ULA. Pola contratación de máis persoal no noso hospital e en primaria e pola eliminación dos distritos e a recuperación das áreas sanitarias. Porque cando nos precisas, sempre estamos o teu carón. Porque loita pola recuperación dos dereitos roubados. Nos chegamos ata onde ti queiras. Vota Ciga Saúde. Porque ti és a forza da sanidade pública. Porque gracias ao teu traballo e ao teu esforzo, a sanidade pública sigue en pé e máis viva que nunca. Para seguir na senda dun traballo sindical con rigor, necesitamos que ti sigas a ser a forza da sanidade pública. Por eso, o día 23, vota Ciga Saúde.